A muller na música tradicional, pero o papel da muller desde que os humanos comezamos a evolucionar, desde hai 4 millóns de anos, non só agora, é unha especie de historia da muller. É como falar da historia da muller a través da música. É exactamente eso, é explicar o porqué as mulleres, de onde arrancan os costumes das mulleres na nosa música tradicional. Porque cantaban a rolos, porque tocaban instrumentos de percusión, porque se empregaban as cousas da casa para tocar, é unha historia deso. Parece moi interesante. Non o sei. Vemos, por exemplo, agora ocórreseme, non, porque estou mirando para aí e vexo a pandeireta, non, que é un instrumento que agora mesmo está moi vivo, ademais sí que é certo que está moi relacionado coas mulleres, é moi habitual ver as pandeireteiras, non? Sí, a pandeireta é realmente é o máis moderno de todos os instrumentos que tocan as mulleres aquí en Galicia. Sí, está moi relacionado coas mulleres, non só aquí, sino en todo o mundo. Os instrumentos de pel, os tambores de pel, son propiamente femeninos en todos os lugares. Nas tradicións, que despois outra cousa é o uso que fagamos hoxe deles, que non ten por que ser femenino, ni moito menos, nin masculino, pero nas tradicións, sí. Que opinas ti como investigador que és da música, das tradicións, da zona, pois deste rexurdir, ou que nos parece a nós rexurdir, o mellor é unha opinión personal, que hai un poquinho da música tradicional, polo menos aquí na nosa comarca, que, bueno, sempre estivo moi viva, non, enchantada na zona, pero sí que é certo que agora hai moita xente moza que se achega precisamente a través pois da formación de grupos de pandereteiras. Recentemente vimos que se estaba creando unha nova formación folk con moita xente nova. Bueno, como ves ti a saúde da música tradicional? Bueno, en xeral, desde os anos 60 que empezou o rexurdimento, despois de casi 20 anos despois da guerra, que foi unha época moi triste, é moi mala para a música e para todo, non só para a música, pois eu penso que non para de medrar a cantidad de músicos e de persoas dedicadas, homens e mulleres, a isto. A min, eu creo que a nosa música tradicional, pero non só a tradicional, todo o que ten que ver co tradicional, desde as cousas que son máis tradicionais, ou xente que fai cousas máis de raíz, que xente que fai cousas máis modernas, pero relacionadas coa tradición, eu creo que todo iso non para de medrar e que ten moi boa saúde. A min iso pareceme fantástico. Precisamente en colaboración con unha muller, non? Claro, coa miña muller, que é a que organiza a casa e mantén a nosa sociedade particular. Entonces saberá moito disto que non nos queremos esquecer tampouco. Pois claro que sabe moito disto, é tanto que sabe, é unha ama de casa extraordinaria e ademais é unha música extraordinaria. Nos de algún xeito reflexamos un pouco a cultura tradicional, non? A muller atende máis a casa, o home atende máis o oficio ou as cousas que teñen que ver coa caza moderna, si queres, non? Que agora parece que eso como se estuvera así un pouco denostado, a min non me parece para nada que cada un cumpla un papel que históricamente foi así. Eu non quero decir con eso que cada un poda cumplir o papel que queira, pero a mí pareceme que eses roles tamén están ben, non teñen nada de malo, nin... Pode ser desa maneira ou da outra? Pode ser de calquera forma. O que ten que ser é que cada un cumpla o rol e teña os mesmos dereitos no seu rol que os outros. Iso que ten que ser. Que cada un cumpla o rol que queira. A historia é outra cuestión, simplemente é o que vamos a explicar hoxe, non? Que teñen unhas razóns. Esa situación histórica a que se chegou non do patriarcado, de dominio, de machismo, non. A situación de que as mulleres tocaran unhas cousas, os homes outras, o porqué. Porque aí non hai machismo nin feminismo, simplemente que as mulleres tocaban unhas cousas e os homes outras. Pero porqué? Cal é a razón? Iso é o que imos explicar hoxe, que hai razóns moi bonitas e moi curiosas.